enrollado. Non creo que haya... Eu creo que se lle preguntara a Manuel, diríame que lle parece isto, diríame o mesmo que me diría se estuéramos alá no meu ribeiro bebendo un excelso viño de Gomariz, no ribeiro, aquela comarca tamén arroupada por 3 ríos, un deles é común ao dos outros dos, o Avia, o Arnoia e o Miño. Diríame esta cousa é moi competente, Carrabouso. Ben, pido que suban ao escenario Alberti Ansiri, presidente da Fundación Manuel María de Estudos Galegos, e Isabel Pérez, concelleira de Cultura do Concello de Ourense. A todas e todos, moitísimas grazas pola súa presenza, polo seu interese en Manuel María. Realmente eu non son o presidente, a presidenta da Fundación Manuel María de Estudos Galegos é Saleta Goi, como non podía ser de outra maneira, que tamén nos acompaña neste acto. Moitísimas grazas tamén ao Concello de Ourense por posibilitar que este acto se realice aquí na cidade e moi especialmente a súa concelleira de Cultura, Isabel Pérez. Realmente Manuel María é unha das poucas persoas que reúne en sí todos os requisitos para ser un símbolo do país, para ser verdadeiramente o símbolo nacional deste país. En primeiro lugar, porque no plano literario Manuel María ten demostrado un talento absolutamente extraordinario. Desde o punto de vista cualitativo, a súa obra é dunha brillantez exquisita. Desde o punto de vista cuantitativo, xa que decir, estamos falando de algo absolutamente monumental. Teñamos en conta que son máis de 100 obras literarias. No plano social, Manuel María ten demostrado un compromiso co noso país e un compromiso coa súa lingua e coa súa cultura que non ten desmayo durante toda a vida. E no plano persoal, pois que decir, Manuel María tense gañado o cariño e a amizade de toda canta persoa o tratou. E eu diría que, por extensión, tense gañado o cariño do pobo galego. Realmente, Manuel María, xa despois de 5 anos de ter falecido, sigue sendo o poeta querido. Mas nós non queremos aproveitar estes actos únicamente para recordar o poeta querido, non queremos quedarnos simplemente nunha cuestión de melancolía ou de curar a nosa saudade, que, polo demais, sería lexítimo. Nós queremos aproveitar este acto para convidarlos a todos vostedes a que lean a súa obra e, en calquer caso, a seguir o exemplo da súa vida, que nos parece moi merecente diso. Nós queremos un Manuel María vivo, un Manuel María ao servizo da sociedade galega. Por certo, por demais, unha sociedade moi necesitada de mostrar cariño polo seu. E por iso andamos embarcados nunha tarefa que nos parece fundamental, e é adquirir a casa natal de Manuel María en Outeiro de Rei e convertela en casa museo. Unha casa museo que dé acollida ao seu legado, que sexa un centro de valorización da súa obra e da súa figura e que sexa mesmo un espello para as xeracións futuras. Nisto andamos, agardamos contar coa colaboración tanto de institucións públicas como de privadas, como dos particulares, en definitiva de todos os que queremos e admiramos a Manuel María e queremos que é merecente diso e que ademais sigue sendo de gran utilidade para a nosa sociedade. Moitísimas grazas. Moi boa tarde a todos e a todas as que hoxe quixestes asistir a esta homenaxe ao noso poeta nacional. Eu sempre que me refiro a Manuel María o fago así. Manuel María é o poeta nacional de todos os galegos e as galegas. E en Ourense, que está vencellado a Manuel María a través dese río, o noso río Miño, nesta bella aurea, coñecida por a cantidade de persoeiros adicados ao mundo da literatura e que fixo e fai desta unha cidade de poetas,
Tamén queremos rendirlle homenaxe aos que non sendo de Ourense tiveron con Ourense algún vencello ou o teñen ou tiveron coa literatura galega con mayúsculas, porque como moi ben decía Ansede, tanto pola cantidade como pola cualidade da súa obra, Manuel María creo que o poeta máis importante da posguerra galega, sen dúbida. Esta homenaxe que hoxe temos e celebramos aquí, xa se ten celebrado noutras cidades e noutros concellos e vilas do país, creo que ten un obxectivo que é visibilizar a obra de Manuel María, intentar contribuir a que o seu legado literario, pero tamén humano, siga vixente nas nosas vidas, nun país tan necesitado de xentes que reivindiquen o que nos consideramos elemental, pero que outros consideran moi secundario, como é a nosa lingua, a nosa cultura e a defensa dos nosos sinais de identidade. Por iso esta homenaxe que se chama Versos para sempre cantar convídanos a todos a ler a Manuel María, a cantar sempre os seus versos e ter ocasión, como aquí se fai neste concello, eu podo dicir, de moitos actos. Eu teño mesmo recorrido a Manuel María con canción para cantar todos os días, ou como o poema que dedica ao noso Alexandre Bóveda. Por iso a mellor homenaxe que podemos facer nesta bella áurea é ler a Manuel María e difundir a súa poesía e todo o seu legado literario, porque con elo estaremos contribuindo á defensa dos nosos valores, dos nosos sinais de identidade, e coa palabra podemos, sen dúbida, vencer aos que non creen que a nosa lingua é o noso maior ben e que sen lingua non somos nada. Moitas gracias a todos, especialmente a Saleta Gai, a presidenta da Fundación, e a Alberto Ansede, que permiten que hoxe en Ourense cantemos os versos de Manuel María, eses versos que son versos para sempre cantar. Moi boa tarde. Poema contra o silencio. Guardamos nos arquivos da conciencia milleiros e milleiros de silencios que se enchen de mofo, podreceron, caeron ao chao esfarelados e foron vasoirados por obreiros encargados do aseo da cidade. Hai porcalladas que ofenden gravemente os olliños delicados dos burgueses. O silencio é a morte e a impotencia. O silencio é a tebra e a tristura, a quebra das palabras e as cancións, a bancarrota do home e o destino. Por eso, chamo co meu verso a un exército de xílgaros cantores, a unha multitude de ríos rumorosos, a todos os ventos vagabundos e as palabras comúns do meu idioma. Terra, colonialismo, mar, emigración. Acubillado e agachado nas aldeas, nos tristes arrabaldos das cidades, no corazón das clases populares. Compre loitar contra o silencio. É preciso, urxente e necesario rematar co silencio dunha vez, recobrar as palabras unha a unha. Facer con elas proclamas e cancións, primaveras de soños e de esperanzas, coiteladas de luz. Voz verdadeira que obrigue a camiñar a nosa patria.